cuarta reunión do Comité de Rutas o deste mércores, o que, e isto creo que algo, se non novo pareceo, Compostela e Coruña van chegar cunha posición conxunta e coa proposta de crear unha caixa común. Sí, efectivamente. Como ben sabes, Luís, nos dende o ano 2015, tanto Coruña como Santiago levamos apostando por un exercicio de responsabilidade que signifique coordinación aeroportuaria e racionalización de recursos. Entón, que imos a trasladar a esta reunión? Pois propor tamén a Xunta de Galicia unha posible solución para mellorar a coordinación dos tres aeroportos, que nos gustaría apostar por eso, por constituir un ente específico que permita captar rutas en Galicia, sempre garantindo esa cooperación e non a competición, e donde estén representados nese ente non solamente os tres concellos, sino tamén as dúas deputacións provinciais, a Xunta de Galicia e a ENA. E como ben decías ti, Luís, o obxectivo neste caso é establecer tamén liñas de xogo, o reparto de fondos e a chega común para o conxunto. Unha chega común na que se equipararía o que achegan os concellos co que achega a Xunta. Claro, nos entendemos que, por unha banda, resulta inaceptable que a día de hoxe os concellos, que ademais somos os que menos competencias temos, teñamos que soportar en solitario pois os incentivos moitas veces da mellora da conectividade. Polo tanto, caixa común onde concellos, Xunta e deputacións aportemos fondos de maneira colaborativa, a razón dun terzo cada unha. Un terzo a Xunta, un terzo ás deputacións e un terzo os tres concellos. Eso, ademais de unificar os cartos nesa caixa común, permitiría algo que eu penso que ata podía ser máis importante, unha política común que evitase que as tres terminais se fixesen competencia. Efectivamente, que como decíamos moitas veces, que aquí é un xogo onde perden os tres aeroportos galegos e onde o que gana sempre é o aeroporto de Porto. Un porto que capta un tráfico a maiores que de maneira natural tería que estar en Galicia. Nese sentido, eu creo que non debemos seguir máis con esta lógica, que eu creo que foi unha lógica na que a Xunta semella que moitas veces prefire botarlle as culpas aos concellos que mover tamén ficha e asumir a responsabilidade dunha coordinación. Polo tanto, nós imos trasladar unha proposta ben clara e imos da man tanto o Concello da Coruña como Santiago para poñer isto sobre a mesa. Coa Deputación falaron? Coa Deputación todavía, pero en breve trasladaremos tamén esta idea, non? E polo que acaba de decir o alcalde de Vigo, a quen parece que non lle fai moita gracia porque di que outra vez o deixan fora, parece que tampouco. Bueno, a ver, no caso do Concello de Vigo, en particular da posición do Concello e de Caballero, que a súa posición tamén é moi clara, pero en este caso é unha posición sempre moi alonxada da dinámica de cooperación. Diferencias co alcalde de Vigo, hai que buscalas en diferentes intereses ou hai que buscalas simplemente nunha diferencia de cor política que non existe agora mesmo entre Compostela e Coruña? Ben, eu penso que máis unha dinámica de unha maneira de facer política local que non entra na coincidencia e na sensibilidade que temos en Coruña e en Santiago. Creo que non é un tema solamente ideolóxico, sino que estes anos dan conta desa aposta, non? Que, como decía antes, está moi alonxada da dinámica da cooperación. E eu creo que en este xogo, na competición, como decía antes, perden o conxunto dos aeroportos galegos, tanto Coruña como Santiago como Vigo, ¿no?